por ver. Vamos a intentar agilizar o máximo posible porque nos puxeron un límite de hora, entonces cuantos máis temas podamos abarcar, pois mellor para todos. Entón, aí que a historia, vedes que temos este panel, no que temos distintos temas, o que pretendemos é recoller neste panel as necesidades que ten o barrio da Ponte. Paralelamente a este traballo que estamos facendo nos barrios, hai unhas mesas de, entre comillas, técnicos, ou sin ser entre comillas, de técnicos, son os que van a valorar se as cousas que a xente dos barrios pide son viables ou non son viables. Vos ahora hai que decides, pois non na Ponte queremos un aeroporto porque nos fai moitísima ilusión, e claro, despois chega a mesa dos técnicos e di, mira, é que non hai o sitio, non é operativo, non vai ter... Entonces, o que a xente dos barrios diga vaise contrastar despois co que digan nesas mesas de técnicos. Vai ser un traballo paralelo, entonces nós hoxe recolleríamos esas opinións vosas, contrastaríamos despois ca mesa de técnicos e máis adiante, unha vez que xa teñamos artellado un pouco que é todo o traballo de todos os barrios, ou todo o que se recolla, volveríamos aquí a explicarvos. Mira, do que pedistes, isto é viable, isto non é viable, isto pode esperar, ese tipo de cousas. Confiamos tamén na sensatez da xente que pensen nas cousas que son realmente importantes. Non pidan, eu quero un arboliño diante da miña casa. Vale, quedaría moi modo un arboliño diante da tua casa, pero supoñemos que haberá cousas moito máis importantes para toda a colectividade. Solo para puntualizar o que acaba ela moi ben de explicar, é que isto primeiro estamos nesta fase, que é a de diagnosis, non? Estamos nunha diagnosis, é como cando vamos ao médico. Vamos ao médico e míranos, e despois ven a medicina, que cando o médico revisa no vademecum, que é o que lle hai que dar, e despois é cando tomamos entre o médico e nos a decisión, se cortamos ou non cortamos. Efectivamente. Entón é a fase na que estamos, na de diagnóstico. O sea, que os límites da Ponte primeiro están... Pero solo a Avenida de Santiago, despois hacia a calle, esta estación, a estación aí, esa rúa, Inda da Ponte, esta acera solo. O sea, tras esta acera... Ou non estamos ainda nese plan de subir pasos de peóns e, sin embargo, limitar e poñer radars urbanos de 50, de 30, non sei. Xa me contará, algo que... No, pero que podrías cousas aí que pola que tiveran camino na velocidade. Se algún se lle pasa algo, apúntallo.